da visita hoxe ao Carballiño é para dar a coñecer unha línea de axudas que a Xunta de Galicia está a destinar para o apoio aos gastos de xestión e de persoal dos CIN. É dotada con 5 millóns de euros, está aberta o prazo do 13 de xullo, en concreto para Ourense por máis de 1 millón de euros aos 17 CIMs que temos na provincia. Un deles é o do Carballiño, dá unha atención a unha amplia comarca, un amplios concellos, e fai un traballo que é de agradecer, un traballo especial e fundamental para na loita contra a igualdade e como non na loita contra a violencia de xénero, que é unha cuestión na cual toda a sociedade ten que estar entregada, ten que traballar en conxunto das administracións, como aquí é o caso, co apoio de personal técnico cualificado, que o fundamental é matacar o problema de raíz para evitar que se veña a producir, e no caso de que se produza, ter un lugar onde as mulleres poidan achegarse para facer a consulta xurídica, a consulta legal, o asesoramento tamén psicolóxico, o acompañamento que é fundamental para, no seu caso, achegar a súa pretensión a vía xurisdiccional para, neste xeito, conseguir a orden de protección e a garantía para evitar un daño á súa integridade física. Pois a verdade é que o CIN non son só unhas oficinas, o CIN é un grupo de persoas que está aquí dando apoio a todas as mulleres e homes, en algúns casos, maltratados por temas de igualdade, por temas de violencia de xénero, e seguiremos aquí a pé de cañón, desde aquí dar gracias sobre todo aos corpos de seguridade e ás traballadoras do CIN, como non podía ser de outro xeito, que sin eles isto non se levaría a cabo, e recordar que desde aquí damos apoio a todas as mulleres, sobre todo, da comarca, non só do Carballiño. Recordar que ante un caso de violencia e estamos aquí para apoiar, que non deixen de denunciar, que non deixen de asistir aquí, que aquí as van a apoiar e lle van a axudar a xestionar todo o que teñan que xestionar e que non haxa máis violencia de xénero. Co cual, agradecer o traballo que está a facer o CIN do Carballiño, así como todos os CINs da provincia, e que constatar o apoio que a Xunta de Galicia está a prestar.